Todo que falar. E agora tamén hai debate. Cada luns ás 12 do mediodía en Radio Líder Santiago abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. Actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Estamos en tempo de debate. Comeza a semana, comeza tamén o mes 1 de xuño. Son as 12:12, estamos en directo e como non quero perder moito tempo, porque temos hoxe un dos temas que quedaron da semana pasada, porque empezamos a debatir, consideramos todos os que debaten e máis un servidor que quedaba todo por dicir prácticamente. Por lo tanto, imos comenzar polo tema dos comedores escolares. Inversión, modelo, gusta, non gusta, o que precisa Santiago, o que non, en fin, pois imos a falar do modelo de comedores escolares en Santiago de Compostela e tamén na recta final imos a falar pois de algo que xa temos falado, e que o gallase xa a última vez que teñamos que falar, pero é da seguridade, da crispación, do acontecido onte pola mañá e pola tarde, unha persoa detida, un ferido, unha pelexa, outra máis, unha concentración hoxe ás 9 da noite na Praza Roxa pola seguridade e contra o narcotráfico. Persoas falecidas, sobredose, en fin, imos a falar deste asunto no treito final deste tema de debate. Outro tema que tamén lle afectan a moitas persoas, a moitas familias, aqueles que teñen cativos e cativas. Imos a falar do tema dos comedores. Antes, imos a dar a benvida pois os convidados, os 4 grupos con representación no Pazo de Raxoi. Manuel César Benegá, moi bo día. Moi bo día. Borja Rubio, Partido Popular, hola, que tal? Hola, moi bo día. Marta Val, PSOE, moi boas. Moi boas. Xanduro, Compostela Berta, moi boas. Bueno, imos a comenzar por onde, bueno, pois por ese tema, un tema que empezamos a debatir na recta final. Eu dicía, vai quedar moi pouco tempo, aínda así, quixemos poñer en riba da mesa o tema dos comedores escolares. Como sempre, unha primeira valoración deste tema, deste modelo, de como vai ser, a que nos enfrentamos, e despois, pois, coñecer as distintas aristas e posicións que tamén teñen todas as forzas. Manuel. A ver, eu non sei se a semana pasada que non estiven aquí, pois se comentou que... Foi todo moi vano o da semana pasada, o sea que podemos volver a reiterar cousas que xa dixemos porque quedaron moi poucos minutos, a verdade que sí. A ver, o que se trata neste caso é de analizar pois como vai ser a xestión dos comedores escolares no Concello de Santiago, que por primeira vez vais abordar este tema desde o convenio asinado coa Xunta, que realmente ten as competencias en prestar este servizo á comunidade escolar. Desde 2013, desde que se asinou este convenio, pois vais abordar ou estáse abordando por primeira vez no Concello pois a forma de xestión deste servizo, que o Concello pois asume dentro da competencia de conciliación, como digo, porque a Xunta pois non asume que sería a súa competencia como está facendo no resto de concellos, na maioría dos concellos do país, non? Entón aquí o que se tratou nesta comisión que se reuniu o día 13 e anteriormente foi cal debe ser o sistema de xestión deste servizo, non? E a través do estudo que se fixo na Dirección de Área de dinamización cultural cidadá foi que este servizo debería basearse en dous grandes líneas, o que sería a xestión directa do mesmo para, digamos, prestar un servizo de calidade con produtos de proximidade e pois que os menús sexan saudáveis e acorde coa legislación vixente, e tamén o que sería o control público do propio servizo, non pois sobardar o que é unha concesión privada, non? Entón, nese estudo chegouse á conclusión de que a mellor forma de xestión sería a través dunha sociedade mercantil local. Os prezos analizados dos menús pois eran os máis baixos a través deste sistema de xestión e, por outra parte, ao ser unha empresa mercantil local, pois tiñamos o control público do que sería esa xestión, non? Isto máis ou menos o resumo a grandes rasgos, a rasgos os puntos a ter en conta.
lóxicamente, este é unha comisión de traballo e quen vai a decidir é o pleno da corporación a través da proposta que se lle faga nesta comisión, que aínda se ten que reunir novamente. Moi ben, entraremos nos flecos, entraremos en debate antes esa postura, esa visión global que ten, escoitando tamén a explicación do BNG, o Partido Popular, Borja. Sí, eu iría un pouco antes, é dicir, non é só nesta comisión que se ven de crear, máis ou menos recentemente, logo de 3 anos de mandato, sino que a comisión di ou quere estudar o modelo de xestión baixo unhas premisas que é unha cociña central que é o que propón este goberno nacionalista, non? É dicir, propón a revolución, como dixen a semana pasada, a revolución para eles é pasar dun sistema de catering a un sistema de catering, cambiando simplemente pois o collar do can ou a forma de xestión desta sociedade, non? E eu pois lanzo a pregunta que lancei fai 7 días. É dicir, o Bloque Nacionalista Galego, en campaña electoral e durante moitos anos, por un lado sempre dixo que a competencia era da Xunta de Galicia, cousa que nestes momentos e dende fai anos non é certa, porque é unha competencia delegada ao Concello de Santiago e ningún dos gobernos teñen un acordo asinado para que o Concello de Santiago sexa a administración que xestiona os comedores escolares da cidade. Entón, se eso continúa así, porque siguen asinando ese convenio, a seguinte mentira, poderíamos decir, ou verdade a medias, é que levan moitos anos prometendo unha rede de cociñas públicas. Creo que hai unha diferencia que todos os ointes poden entender entre unha rede de cociñas públicas ou unha cociña central. Entón, aí é onde nos focalizamos este engano. Aí está a visión do Partido Popular, visión do Partido Socialista. O Partido Socialista teno bastante claro, moi claro. En primeiro lugar, non é unha competencia delegada. Eu aconsello a todo o mundo que se lea o convenio de colaboración, e o convenio de colaboración que se firma anualmente, non sei se cada 2 anos ahora mismo, ven a decir que o Concello de Santiago decidiu no ano 2013 asumir a competencia de comedores. Decidiu, eso non é unha delegación. Quizáis o mellor decidiu porque a Xunta de Galicia fixo deixación de funcións. Eso é un punto moi importante, porque se algo está claro é que a competencia en materia de comedores escolares foi transferida á Comunidade Autónoma de Galicia no ano 1982 polo Estado. E se algo está claro tamén é que no texto refundido de lei de réxime local non se enumera comedores escolares, como así sí que se enumera escuelas infantiles, por exemplo, pero non comedores escolares, con lo cual é importante ter claro que a competencia é autonómica. E, de feito, por exemplo, para a mostra, a realidade. De feito, a día de hoxe vemos que en cidades como, por exemplo, Ourense, unha cidade que ten tantos habitantes como Santiago de Compostela, pois vemos que a Xunta de Galicia xestiona de xeito indirecto algúns comedores escolares, outros comedores os xestiona a AMPA, as AMPAs, pero tamén existe, porque o Concello non presta este servicio. En Santiago de Compostela, no ano 2013, decidiuse prestar este servicio, pero non é unha competencia delegada. Sobre o tema en concreto, no pleno de novembro de 2027 decidiuse crear, partimos da base de que esta é unha competencia que debe ser prestada pola Xunta de Galicia, eso que pensa o Partido Socialista, porque é unha competencia. Claramente non hai ningunha disposición legal que atribúa esta competencia aos concellos, e isto é moi importante. Punto número 2. En novembro do ano pasado creouse esta comisión. Esta comisión tiña o obxecto principal determinar a forma máis eficiente e sustentable da prestación deste servicio. Baixo o argumento do goberno é que viña a prestar un novo modelo. Nos estamos centrando na forma de xestión, pero o Bloque Nacionalista Galego tiña no seu programa electoral presentar un novo modelo. Non hai un novo modelo, porque o que temos é unha cociña central, temos un servicio de catering e temos comedores en donde os nenos comen, o sea, exactamente o mesmo modelo. O concelleiro fala de control público e fala de que a xestión directa mellorará a calidade, a proximidade do produto saudable. Nos fixemos unha pregunta moi clara na comisión. E a pregunta é que a sociedade limitada mercantil, ao igual que o supuesto de xestión indirecta puro e duro, van a ter que rexirse pola lei de contratos na compra de alimentos, con lo cual os mesmos requisitos que queiras poñer nunha xestión indirecta para mellorar a calidade, pódelo facer
mediante o modelo que propón o Bloque Nacionalista Galego, con lo cual para nós o modelo non hai un cambio de modelo, non, é dicir, cámbiase simplemente o operador que presta o servizo. E isto é moi importante telo en conta. Ben, pois modelo, xestión, competencias que pon enriba da mesa o PSOE, Compostela aberta, Xan. Sí, gracias Álvaro. Eu creo que este debate de competencias delegadas que sacaba o meu compañeiro Borja Rubio, creo que o explicou perfectamente Marta. Non é unha, porque ata onde eu sei, e non son abogado, pero que me corrixen a xente que ten coñecementos xurídicos, unha competencia delegada vai acompañada dunha partida orzamentaria. E neste caso, entendedeme a expresión, deixarte a bolsa diante da porta do Concello e fai ti o que poidas. Hai unha chega económica. Non hai 200.000 euros. Absolutamente ridículo. 200.000 absolutamente ridículo. Canto é a axuda? 200.000 euros para Despois na intervención. E claro, estamos dando o debate de se este modelo é mellor que outro non é mellor. De outro, por suposto, que creo que neste caso, evidentemente, a xestión directa pública neste tipo de traballos de ofertas, non me sai a palabra ahora mismo, é sempre mellor, pero que tamén temos que pensar que non todos os colexios teñen espacio para construir unha cociña propia. O modelo ideal, unha cociña en cada colexio, co seu propio cociño, etc. Sen discusión. Pero deamos unha volta por todos os colexios públicos que temos en Compostela e vexamos que posibilidades hai, e é evidente que non as hai. E entón, cal é a seguinte melloración? Está facendo, falamos continuamente e escoitamos falar de que Ames é un referente, etc. Cal é o modelo de Ames? Este. Pero que é o modelo que existe en Santiago? Ben, este. Pero público. Pero público. Empezamos a debatir, podedes tomar a palabra, podedes matizar, podedes ampliar a información. Borja, que levantou por nada medio milésima de segundo antes que Manuel, veña. Eu pregúntome se isto é o que pensa o Partido Socialista de agora, porque dende o 2013 xa pasaron varios gobernos distintos por esta cidade, sempre ca colaboración duns ou outros, non? Entón é moi fácil, é dicir, se realmente non queren que dende a administración local se realice este servizo, terán que deixar de asinar o convenio para facelo. A administración autonómica, o que non se pode facer, señora Val, é decir que a competencia non é municipal, que a Xunta é malísima, que a Xunta ademais non dá partida orzamentaria, e seguir intentando xestionar este servizo. É moi sinxelo. Señora Val, creo que entendeu perfectamente cando digo competencia delegada é para que a xente o poida entender. Vostede mesma dixo que no ano vostede mesma dixo que dende ano 2013 asínase un convenio entre a Consellería de Educación, a Xunta de Galicia, co Concello de Santiago, polo cal o Concello de Santiago organiza e xestiona o servizo de comedores escolares. Dende o ano 2013, como ben dixo vostede tamén, se é un convenio anual ou bianual, houbo ocasións nas que quen gobernaba en Santiago de Compostela podería ter plantexado que xa non facía este servizo, e non foi así. Manuel, dou a palabra agora, pero por alusións. Marta. Sí, por alusión, solo moi breve. Vostede ten constancia de que a Xunta de Galicia quixera recuperar a competencia? Porque, claro, nós desde logo no noso goberno, por favor, déixeme falar. Durante o noso goberno, claro que se lle solicitou a Consellería que recuperase a competencia. Claro que sí, pero se a resposta é acalada por resposta, pois a verdade é que non podemos deixar a nenas e nenos, que vostede sabe que son bastantes nenas e nenos, en torno a 1.331 menús diarios, que utilizan o servicio de comedor, non podemos deixalos sin ese servicio esencial e vital. Entonces, realmente, insisto, e isto é moi importante, a Xunta de Galicia debe exercer as súas competencias. A competencia foi transferida no ano 82. Noutros casos, sí que hai unha delegación de competencias. Hai un convenio unha delegación, entre a Xunta de señor Rubio, este matiz é importante. O convenio dice que o Concello decidiu facerse coa competencia. No 2013. No 2013, un goberno do Partido Popular, pois igual debería de ser o goberno do Partido Popular o que debería de haber negociado moito mellor
esa asunción directa dun servicio Imos abrir o debate. Un servicio que non lle corresponde. Manuel César. A ver, respondendo a algunha das cousas que se comentaron aquí, a decisión de asumir pois a través dunha cociña central e despois dun análise dos espazos que existen nos centros educativos que impiden construir cociñas comentaba xa. Aquí o Partido Popular non asume as súas competencias, como decimos. Hai, por exemplo, os colexios nestos momentos onde os comedores, os espazos físicos dos comedores non chegan para dar de comer aos alumnos, están comendo nos corredores. Non é certo. Si, é certo. Eu estou no Consello Escolar do CEIP Quiroga Palacios e están repetindo cada consello escolar. É verdade, é verdade. Entón, non hai ningún colexio de Santiago de Compostela no que se coman os corredores, home, por favor. Eu deixei-no falar, non interrompi. Pero non minta. A ver, non estou mentindo, estoulle dicindo que estou no consello escolar dese centro. E estoulle dicindo que nese centro non se comen os corredores porque incumpliría a normativa vixente. Bueno, fan turnos e algúns teñen que sair aos Facer turnos comedores. non é comer nos corredores. Fan 2 turnos e algúns teñen que sair aos comedores que non lle chega. Bon, pois vaya por ali. Mire, xa fun por ali. A decisión é unha cuestión de espazos. A Xunta non asume, nin neste caso, nin a competencia de favorecer, crear, investir nos centros escolares para crear espazos donde se poidan levar adiante estas actividades, non? E por outra parte, o tema da xestión directa e o control público, pois mellora lóxicamente o servizo por enriba do que pode ser unha licitación privada. Non é unha licitación privada, o control público da mesma é bastante escaso. A ver, eu creo que esa é unha valoración estritamente ideolóxica. Eu entendo que a ideoloxía é importante na definición pois, do perfil político de un goberno, pero a hora de determinar unha política pública concreta hai que ser moito máis riguroso. E nós seguimos dicindo o mesmo. Non hai un cambio de modelo, porque o modelo mantense, cambia o operador. E en segundo lugar, é dicir, a análise que se fai económica inicial é moi básica, é dicir, só se fai un análise ata o ano 2028. É dicir, estáse construindo unha cociña para servir, en teoría, ata 2.500 menús, a día de hoxe estamos servindo 1.331 menús. Non facemos un análise a 10 ou 15 anos, non facemos un análise da evolución dos posibles usos, dos posibles usuarios do servicio, non facemos un análise de sensibilidade, é dicir, que pasa se sobre o precio do menú, que pasa se sobre a alimentación, que pasa se incrementa os costes de personal, porque todos sabemos o que vai a pasar tamén con esa parte. Que pasa? Pero que pasa? Problemas teríamos nunha licitación igual. Pero é dicir, a hora de... No, por favor, eu o que trato de decir é que estamos engordando, é dicir, creando un chiringuito, sinceramente, creando un chiringuito para unha competencia que non é propia, e isto é moi importante, para unha competencia que non é propia e que se pode mellorar, que non se cambia o modelo, que isto tamén é moi importante, e todo o que pretende mellorar o bloque nacionalista galego creando unha empresa pública pódese mellorar co sistema que existe na actualidade, e iso é moi importante. Sí, bueno, en primeiro lugar, hombre, creo que a expresión chiringuito é bastante desafortunada por todas as connotacións que ten. Creo que debíamos cuidar máis como nos expresamos ao respecto dos servicios públicos. En segundo lugar, eu quería abrir un pouco o foco aquí, porque realmente estamos nun proceso, eu creo que a nivel estatal, de que cada vez a administración local se lle exixe máis, se lle pide máis, evidentemente, vou dicir, o tópico que todos decimos é a administración máis cercana á cidadanía, e realmente está asumindo cada vez máis obrigas, non vou dicir competencias porque algúnos non son, asume máis obrigas porque hai unha demanda cidadán que necesitan ter atender esas obrigas que non se lle atenden noutras administracións, e todas as asunción desas competencias veñen sin financiamento. Entón, eu non discuto que se poda xestionar mellor, eu creo que en moitos casos se xestiona mellor desde a administración local, e pode ser o caso de comedores, que ahora mesmo non é unha competencia dos concellos, pode ser un caso a estudiar se é mellor que se xestione directamente por parte dos concellos, pero eso sempre ten que vir acompañado de financiación, senón realmente os concellos, calqueira concello e de calqueira partido político está asumindo unha cantidad de funcións que non lle corresponden sin financiamento,
e levando pois encima a maior presión cidadá, evidentemente, porque estás aí a pé de rúa, podenche parar na rúa, que en outro tipo de cargos non, e entón eu creo que tiñamos que darlle unha reflexión como sociedade a todo isto. Eu, sin que sirva precedente, estou de acordo co que acaba de decir o compañeiro Xanduro. Cambiei de idea, Antón. Vou cambiar a miña opinión. Porque digo que estou de acordo. Non, eu digo coa boca chea, porque eu estou de acordo en que eu quero que sexa o Concello de Santiago quen xestione a rede de cociñas dos comedores escolares de Santiago de Compostela. Igual que quixeron os gobernos anteriores actual e por eso seguiron asinando o convenio, Non é unha cuestión de que se eu non asino o convenio a Xunta non fai o servizo, non, se eu non quero asinar o convenio non o asino e a Xunta ten que prestar o servizo. Entón, eu estou de acordo co señor Duro en que é algo que sí que está ben que faga o Concello de Santiago. E tendo isto claro, que iramos botarlle a culpa a Xunta ou non, pero vayamos a decidir o tipo de modelo, o tipo de comedor que queremos para as nosas crianzas. O informe, o estudo que hai para ver a posibilidade de instalar unha rede de cociñas públicas no Concello está feito para que non se pode instalar ninguna cociña en ningún colexo. Eu digo que hai máis de 2 e de 3 colexos a día de hoxe en Santiago de Compostela que teñen lugar e espacio físico para a instalación dunha cociña cunhas intervencións moi faciliñas. Sin embargo, no estudo que fixo este goberno, o estudio previo da comisión, non é o da comisión, pero anteriormente hai un estudo de viabilidade para a instalación dunha rede de cociñas onde cada cociña faga 1000 menús diarios. As dimensións dunha cociña para facer 1000 menús diarios non teñen nada que ver cas dimensións dunha cociña para facer 70 menús diarios, pois, por exemplo, na Lavacolla. Ou para facer 130 menús diarios en outro centro. Entón, cando nos facemos trampas ao solitario, que é o que fan vostedes neste caso, que encargar un estudo cunha premisa de 1000 menús diarios, e agora, claro, a cociña central xa non son 1300, como decía a compañera Val, que é o servizo que se está facendo agora mesmo, sino que todos os datos e todo o estudo está feito a 2500 menús diarios. Marta Vale, sí, Manuel César. Moi breve, a ver, eu máis alá do tema competencial, que é importante, a verdade, que quede claro que o Partido Socialista tamén está de acordo en que os nenos e nenas de Santiago coman saudable, coman produto de proximidade, coman alimentación variada. Eso é moi importante e iso, ao fin e ao cabo, é o que nos debería de importar a todos. O sea, eu estou totalmente de acordo, é o que di a normativa. Evidentemente, nos consideramos que a competencia debe ser prestada pola Xunta de Galicia. Eso tamén é moi importante. Pero eu tamén quero poñer o foco sobre o que propón o Partido Popular. Porque hai un tema que é moi aburrido, pero é que é real. É dicir, as administracións públicas, sobre todo as administracións locais, estamos sometidos ás normativas de estabilidade e a regla de gasto. E non é un tema menor. Dende logo, a creación de unha cociña, porque eu tampouco quero engañar a ninguén, a creación de unha cociña en cada centro, como propón o Partido Popular, porque o Partido Popular, hasta onde eu entendo, está dicindo unha cociña en cada centro. Sí. Bueno, gustaríame saber como o vai a encaixar desde o punto de vista financeiro, desde o punto de vista da estabilidade, desde o punto de vista da regla de gasto, porque claro, eu insisto, o servicio hai que melloralo, e o servicio é susceptible de mellora, e é susceptible de mellora tal e como está o modelo actual, pero, dende logo, o servicio ten que ser sostible, e tense que manter, porque é un servicio esencial, esencial. Entonces, claro, facer propostas que me encantaría que nos dixeran como se van a materializar, porque iso é moi importante, porque a xente pode dicir, bueno, pois mira, vou facer un comedor en cada centro, vou a facer, non sei, voulle comprar a tenda do lado, porque iso nos gustaría, claro que nos gustaría, pero despois chega esa xestión pública e a realidade é outra. Manuel. A ver, o señor Rubio, que está de acordo en que a competencia sexa asumida polo Concello, cando unha administración asume unha competencia, pois tamén ten que asumir o financiamento. Unha competencia da Xunta que asuma o Concello, a Xunta terá que financiar. A Xunta non dá un euro para os comedores de Santiago. Non chega, xa lle dixeron antes que non chega. Non chega. Séntense, negocien vostedes coa Xunta de Galicia a aportación económica. Isto negociaron vostedes no 2013. Non, o último convenio seu. Non, é mentira. Cada vez que se renova o convenio vai unha cantidade económica que negociaron. Non, é que non pode mentir así. A ver. É a terceira. A ver, o señor Rubio, eu non o interrumpín. Vale, entón, outra das cousas que di é que hai 2 ou 3 colexios que poderían ter sitio para máis cociña. Máis de 2 ou 3 pero nestes momentos estamos lle dando de comer en 10 colexios e a idea é asumir os 3
que quedan fora deste En cantos colexios? En 13 colexios. En 13 colexios. En cantos están dando servizo agora? 10. Coido que non, 9 en almorzos, 10 en almorzos e 9 en xantares, non 10. exactamente, son 10. Entón, o espazo físico que fala de 2 ou 3, no resto, onde van meter as cociñas? Onde as van meter? Facendos. Si é que isto é moi sinxelo. Pero si non teñen espazo. Si non teñen espazo nin os comedores. Algúns deles non terán espazo físico neste momento, pero sí que terán espazos físicos a maiores. Pero non é solo facela. Non son en 10, non son 10, son 12. Que este goberno, por exemplo, no estudo económico, pois non ten en conta a amortización da inversión, cousa que eu creo que sí que hai que ter en conta, pero non o ten en conta, tampouco ten en conta o custo de oportunidade de facer esa cociña e non destinar ese crédito a competencias propias do Concello, porque hai moitas necesidades no Concello, eso non se fai, pero bueno, tamén comparto, e isto é moi importante, que non se pode decir vou a facer unha cociña en cada centro, cando realmente os que coñecemos un pouquiño a situación económica do Concello, pois por moito que intentemos, nos costa encaixar non só xa a construción, sino tamén o mantemento e todo o que implicaría pois o personal, porque implicaría ter un cociñeiro en cada centro, cando menos. Xan? Que digo, ahora, Borja, sí. que me corrixen se me equivoco, pero creo que ese tipo de obras nos centros escolares tenos que asumir a Xunta, non o Concello. Sí, o Concello asume mantemento, tema, sí. O resto son obras que tería que facer directamente a Xunta en 10 centros, 11 centros, 9 centros, dame igual, pues 13 centros, pero se hai 3 que teñen cociña, veña, 10 centros, nin pa ti nin pa min. Pois eso é un investimento moi importante, sin meternos a maiores logo amortización de obra, contratación de amortización, pero se este Concello non vai amortizar a obra da cociña central. Estou dicindo que vostedes solta a idea de que se faga. Claro. Xa me está tardando aquí a visita do Concelleiro de Educación dicíndome en que colexios vai facer un comedor, vai eu reitero, a cociña central que van facer vostedes é gratuita. Pero asumimos nós, evidentemente. Con cantos cartos se asume? Canto costa a cociña central que van facer? O que lle dou informe non teño ahora 1 millón de euros vai costar, e que vai a fondo perdido, e que esa é unha das cousas que fan que o coste do menú do estudo económico sexa máis baixo, porque non teñen en conta, como dixo a compañeira, a señora Val, non teñen en conta a amortización dese investimento no precio de cada menú. Por eso digo que ao final son uns auténticos magos en facer as cousas para que saia como vostedes queren. Vostedes crean unha comisión que xa tiñamos claro, e falouse no pleno de novembro do 25, o que iba a salir desa comisión, porque o que levan anunciando dende fai 2 anos e medio. Eu insisto, e que parémonos a pensar que acabo de escoitar decir, e como se faría iso? Facéndose. Moi ben. Efectivamente. Que veña a Xunta de Galicia e que diga aquí cantos millóns de euros vai investir en cada colexo para montar as cociñas. Os auténticos magos son vostedes, que unha competencia propia salelle regalada. Eso son os auténticos magos. Esos son os auténticos magos. O seu goberno non asinou o último convenio para a xestión dos comedores escolares. Non hai unha chega económica distinta a do anterior convenio porque vostedes negociaron esa chega económica. Porque non é distinta a do anterior. Vostedes, cando teñan que renovar o convenio coa Xunta de Galicia, van a desistir deste servizo. Estamos asumindo unha competencia que vostedes asumiron en 2013 cando gobernaban, e nós teremos que seguir prestando servizo ás familias. Cando gobernábamos en 2013 fai 13 anos, se non me equivoco, non? Pero vostedes xa sei que vostedes non queren lembrar nin Compostela Aberta, nin Partido Socialista, nin Bloque Nacionalista Galego, este tripartito en ningún momento quixo devolver isto. Sí, sí que quixemos, discrepo, sí que dixemos. A mí non me consta. Bueno, pois igual debería de preguntar, durante o noso mandato sí que se falou, aínda que, é dicir, vamos, desde logo sí que teño esa información. Si quere que falemos da xestión de comedores escolares durante o seu mandato anterior... Falamos, pero... Madre mía, Pero podo falar. Estou dicindo que dende logo, despois pero simplemente quero decir eu quero. Isto é un turno de palabra. A ver, que sí que desde logo sí que se realizaron xestións. Quería facer unha apreciación de sí que se realizaron xestións. Pois adiante, digas a apreciación, sí que se realizaron xestións para que a Xunta de Galicia asumira a competencia de comedores, porque é a súa competencia. Vale. Borja, que estaba aí no turno
no turno un pouco turno flutuante, raro pero este de maravilloso palabra que porque estamos tendo reitero o que dixen a semana pasada un debate, entón por eso Sí, está ben efectivamente. o de poder apuntillar de vez en cando ou apuntar o que algunha cousa que se di, non? Eu reitero, unha rede de cociñas públicas, porque o que se está plantexando por parte do goberno é continuar co mesmo modelo. A normativa estatal aprobada no ano 25 para comedores escolares é exactamente igual, se xestione dende unha SML ou dende unha licitación a unha entidade privada, unha concesión. É exactamente a mesma normativa que fala de produtos de proximidade, dun porcentaxe de produtos ecolóxicos. É dicir, é unha normativa que está moi ao dedillo e que, de feito, hai comedores que está costando ou que costou a implementación precisamente polo cambio que houbo en canto a ir máis polo miúdo coa alimentación dos pequenos e das pequenas. Por informar a xente en que proceso estamos, en cando mudará, cando existirá esa cociña central, que tempos temos no horizonte? A ver, como decía ao principio, tense que reunir novamente esta comisión, vale, que dictaminará pois que modelo propón o pleno, e despois será o pleno quen decida. Por agora eu descoñezo os prazos pois que se poden nos que se pode materializar isto, pero entendo que nos próximos meses. Perfecto. Para ir concluindo, algo máis sobre este tema candente, sí, a ver, de distintas visións. Sí, desde logo, insistir que non hai cambio de modelo, o modelo é exactamente o mismo, e outro tema tamén importante, que na propia comisión se vixo, é dicir, estamos todavía nunha fase moi inicial, o estudio é moi, é dicir, é todavía moi inicial, bueno, que bastante básico, é dicir, abórdanse cuestións interesantes que, por exemplo, xa dixen aquí que nos abordaba, por exemplo, no tema do servicio da auga, pero incluso na propia comisión se vixo que unha vez que se recaben todos os informes preceptivos que son necesarios, poderíase chegar a outra conclusión, con lo cual realmente non acabamos de entender esa rolda de prensa que diu a alcaldesa, esa información que trasladou incluso á Federación de AMPAs indicando que xa se iba a poñer en marcha un novo modelo de comedores, porque a verdade, insistimos, na comisión se dixo que unha vez que se recamen todos os informes preceptivos, a asesoría xurídica que terá que falar sobre o tema da competencia, que non é unha cuestión menor, a verdade, intervención, pois se podría chegar a unha conclusión totalmente diferente. Pois estamos nas 12:43, teremos tempo, luns tras luns, para poñer en riba da mesa, se é preciso, este asunto tamén. Graciñas os catro por debatir con esta intensidade, porque ao final estamos falando pois de un servizo máis que fundamental e básico no día a día de moitas familias e de moitos nenos e nenas. Outro tema, o que resta de minutos, que son menos de, bueno, son algo máis de 10, poñamos que 10 minutos, porque é un tema que xa ondamos aquí, que xa falamos aquí, cos 4 grupos que teñen representación no Pazo de Raxoi, que é a seguridade, inseguridade, efectivos, son suficientes, non, que está ocurrindo en Santiago de Compostela, é residual, non, que din os datos. Bueno, pois de todo iso xa falamos hai tempo, pero o acontecido onte reaviva, sen lugar a dúbidas, un pouco o tema da falta de seguridade, a crispación, o enfado, a molestia, a preocupación que poden ter os veciños e veciñas. Onte, en poucas horas, vivíamos, hai imaxes que o atestiguan, unha pelexa, con puñetazos, con patadas, entre 6 persoas a un mozo, parecían mozos polas imaxes, e poucas horas despois, non moi lonxe destes estudios, na mesma zona todo, o carón de un bar que actúa como after, o estilo, unha presunta agresión cunha botella e cunha ferida que lle produxo a outro mozo tamén, e que tivo que ser trasladado ao hospital. Hai unha persoa detida por este último acontecemento da presunta agresión. Hai unha manifestación, concentración hoxe contra a inseguridade e o narcotráfico, concentración veciñal, luns 1 de xuño, ás 21 horas, Praza Roxa, Santiago de Compostela. Polo que me consta, e pola información que precisei, a Asociación Raigame e a Plataforma de Santa Marta Segura están detrás, aínda que se van sumar outras asociacións veciñais, plataformas e demais, ás 9 da noite na Praza Roxa. Antes, pois, que tedes que opinar co acontecido onte na Rúa Fernando III Santo, e tamén me gustaría se ides acudir a esa concentración, as vosas forzas ou vos mesmos. Manuel.
A ver, nos entendemos a preocupación social sobre os incidentes que aconteceron este fin de semana. Son incidentes que ocorren todas as semanas en na maioría das cidades do Estado de Galiza. A propia comisaría da policía pois así o ten manifestado. E nos, desde o Concello, que estamos colaborando coa Policía Nacional en todo o que ten que ver con garantir pois a seguranza en Santiago e evitar este tipo de incidentes, non? Ten o grupo de goberno máis datos do acontecido onte, creo que dixen eu, unha persoa detida, unha persoa ferida, non hai máis datos. Non sei se a Policía Local ten algún dato máis. É máis ou menos o resumo. A primeira da mañán hubo esta pelexa, cando hubo, creo que hai un vídeo circulando por redes sociais entre dous individuos que interviu a policía, non se quixeron denunciar, non hubo danos físicos entre eles, e bueno, quedou así. E logo sí que hubo o segundo incidente, que xa que non agrediu cunha botella a outro, e no momento de agredir pois rompeu a botella, fixolle un pequeno corte. O agresor está detido, se lle trasladou evidentemente a Policía Nacional a detención, porque así o funcionamento administrativo. E evidentemente é un asunto que nos preocupa, porque hai que entender que a seguridade, alén de números, tamén se basa moito en sensación. E eu podo entender que neste local en concreto que haxe unha sensación de inseguridade, porque se repiten con relativa frecuencia, non é a diario ni todas as noites, ni moito menos con relativa frecuencia, incidentes entre as persoas que están no local. É dicir, tamén hai que entender que non temos constancia de agresións a veciños, de asaltos a veciños e peleas entre a xente que asiste ao local. Bueno, outro día destrozaronlle a terraza a un local a 20 metros ou menos, cervecería estudiantil. Pero que dicir, é xente que con distintos, supoño que distintos niveis de intoxicación, e sobre o que se está facendo unha vixiancia por parte da Policía Local, pola parte que me consta que por parte da Policía Nacional se fai unha vixianza da rúa e se fai evidentemente un control do local para ver que cumpre todo o que ten que cumplir, que neste caso é así. E digo de vixianza na rúa porque este último incidente, esa última pelexa, foi prácticamente a hora de xantar. E entón, claro, pois nese momento non estaba unha patrulla ali, porque xa eran as 2 do mediodía, pois estaba atendendo outros. Pero sí que se mantén, particularmente en determinadas noites, vixiancia específica con esa zona. Pasadas específicas pola zona. Evidentemente non tes unha patrulla diante da porta do local, porque non sei se te podía acusar de acoso, pero sí que eficientemente se fan pasadas tanto a Policía Local como a Policía Nacional, e seguiremos facendo. Agora vos dou, pero cumpre a normativa escrupulosamente este local, porque así informan tamén as autoridades, fontes policiais. Sí, porque cando falas dun after, a todos se nos ven á cabeza un sitio de luces, oscuro, etc. No, isto é unha cafetería. É un bar. Licencia de bar. É unha cafetería. Abre ás 6 da mañá e pecha ás 12 da noite. E ten unha licencia, quer dizer, non ten música, non ten determinados elementos que inicialmente sí que tivo, se inspeccionou, se sancionou e se retiraron. Ahora mismo, desde a última vez que se pasou por ali, non cumple todo. Vos pensade tamén que non é só se fai unha labor de vixiancia, porque quero lembrarvos que en novembro de 2025 se fixo unha redada moi importante con moitos efectivos da local e da nacional, tanto no bar Estilo como noutro bar que tamén dá certos problemas, que é o TNT. Quer dizer, que se está facendo un traballo. Aínda así, eu, evidentemente, traslado a cidadanía a nosa preocupación e a nosa intención de seguir traballando nesta línea. Falamos con o acontecido onte nas últimas horas, pero tamén nos últimos días, sobredose, mozo de 20 anos falecido, porque esta convocatoria de hoxe ás 9 fala de seguridade, pero fala de narcotráfico, fala dun repunte importantísimo do consumo de drogas. Ás 9 da noite. Agora lles pregunto se teñen intención de acudir, pero antes, que ten que dicir o Partido Popular? Xa che contesto, non sei que acudiremos á concentración desta noite, mas que nada por estar ao carón dos veciños, que é algo que levamos facendo estes 3 últimos anos, non? E por esta labor de estar ao carón dos veciños, pois parece que nós somos culpables da situación que hai en Santiago a día de hoxe. Eu alégrome moito de que o goberno por fin diga que está preocupado por este tema, porque ata non fai moito, a semana pasada, incluso aquí, eran casos puntuais e aillados. Eu estou de acordo en que é complicado o tema, pero é algo que sí que hai unha sensación de inseguridade na cidade.
que a cidade é insegura. Nos nunca afirmamos iso. Afirmamos de que hai unha sensación de inseguridade crecente na cidade, que non son casos aillados, que non son casos neste exemplo que teñan lugar dentro dun local exclusivamente, sino que as imaxes de onte eran na rúa, como comentou Álvaro, pois destrozaron a terraza dun local contiguo, co cal non se circunscriben solo ao interior do local, e non é solo neste local, non? O señor Duro, estou convencido, como a semana pasada a súa compañera señora Rozas, son conscientes tamén, pois, cando van a visitar algún tipo de comercio, a sensación que teñen os comerciantes tamén, non? PSOE. A ver, nos vaya por diante que, bueno, eu creo que non podemos negar que Santiago é unha cidade segura. E isto é importante. Aí estamos todos de acordo. Aí estamos todas de acordo. Digo porque eu creo que é importante centrar o debate. Dito isto, toda a comprensión e toda a empatía co que, bueno, nos últimos meses levan sufrindo as veciñas e veciños do ensanche, que o certo é que está a situación hasta focalizada, diría eu, neste caso. E bueno, sí que é verdade que, bueno, pues hai que valorar e incrementar a presencia policial, pues para lograr efectos disuasorios. Dito isto, eu creo que tan pronto se produce un altercado destas características, a actuación das forzas tanto da Policía Local como da Policía Nacional é algo inmediato, o sea, é dicir, eu creo que é algo que están iso facto no sitio onde se produce, con lo cual, bueno, estamos protegidos, ao fin e ao cabo. O que hai que ver é como tratar de atallar, de evitar que estas cousas se produzan, e quizáis eso é o máis complicado, e exixe ao mellor unha análise concreta e específica de, bueno, de que tipo de situacións se están dando en Santiago, porque moitas veces tamén é verdade que quizáis isto mellor o sabe mellor o concelleiro de Seguridade, que estas situacións pois non se reflexan nas estadísticas oficiais, porque non sempre pois se denuncia, non? Entonces, bueno, outro día falamos de datos e falamos dun dese gráfico. O Partido Popular dixo que sí que tiña intención de acudir, non sei se o Partido Popular ou vostede a nivel persoal, ou se xa se falou na formación, o grupo vai estar o Grupo Municipal Socialista, o PSOE, vostede? Estamos con todas as veciñas e veciños, e de feito, como máis nos gusta estar é reuniéndonos con eles, con cada caso en concreto, e estudiando a problemática de cada caso e de cada barrio, como así o facemos realmente. Na Praza Roxa hoxe, máis concretamente? Xa lle digo, nos gusta reunirnos con eles, traballar especificamente o caso e buscar solucións, porque é realmente o importante é máxima comprensión e máxima empatía coas veciñas e veciños. Intervención de Xanduro, concelleiro de Seguridade, vai estar hoxe e despois turno de palabra? Non, eu creo que o meu traballo neste caso é seguir facendo o que estamos facendo, traballando cas forzas e corpos de seguridade. Non creo que teña moito sentido que o concelleiro de Seguridade dunha cidade estuvera nunha concentración absolutamente respetable, e teñen insisto, toda a miña solidariedade. Eu só quería aclarar dous puntiños que dixo o meu compañeiro Borja Rubio, que na pasada tertulia que eu non estaba a miña compañeira, pois que restamos importancia a todo este tema, e eu creo que non está sendo certo o que di, porque eu escoitei esa tertulia, a miña compañeira María Rozas trasladou claramente a nosa preocupación e o traballo que estamos devolvendo. E logo un segundo apuntamento, xa que falamos de narcotráfico, eu quería aclarar que evidentemente hai un pico, hai un incremento do consumo e de determinadas sustancias como a heroína e derivados que pensábamos que fora quedando atrás e está recuperando, pero que tamén se está facendo un traballo, creo que é moi importante. Neste ano 2025, na última fase do ano, se pecharon 4 narcopisos, falo de memoria, foi na Rosa, foi en Alfredo Brañas, foi en Rodríguez de Viguri e foi en Laraño, 4 puntos de venda, 5, e o do Avío, foron 5, que decir, eso responde un traballo. Non se pode pechar un piso, entrar nun piso porque un veciño diga aí se trafica con droga, require unha investigación, require unha orden judicial, require unha serie de procedimentos que desenvolve a Policía Nacional, e eu creo que están facendo un bo traballo, teñen unha boa brigada de información deste tipo traballando en Santiago, e bueno, e aí se sigue, pero evidentemente pechar un narcopiso non significa que non vai abrir, porque hai un consumo, e aquí temos que empezar a traballar xa nos aspectos
nas intervencións sociocomunitarias a nivel de consumo, evidentemente no factor policial, sen dúbida, pero se non se incide sobre o consumo é bastante difícil superar estas fases. Sen dúbida. O BNG ten intención de O acudir á concentración? O noso deber como goberno é traballar por garantir a seguranza na cidade e escoitar a todos os veciños, todos os problemas, ese é o noso deber. Vai escoitar o BNG a veciñanza na Praza Roxa ou prefire outros foros, outros formatos? Nos escoitámolos donde queiran acudir, nos escoitamos a veciñanza donde sexa necesario. Pero vai acudir o BNG hoxe? Xa lle estou dicindo que nos vamos a seguir traballando. De feito, este mércores, por exemplo, hai unha xunta de local de seguranza, vamos a seguir traballando sobre o tema e escoitando a todos os veciños. Pois 9 da noite, por si lles apetece a veciñanza, na Praza Roxa, contra, bueno, a favor da seguridade, esa sensación, contra o narcotráfico. Tiña intención de intervir? Sí, xa lle contestou, non van ir. É curioso, porque a outro tipo de manifestacións ou concentracións non teñen ningún problema en estar ao lado dos que as convocan, non? Neste caso, eu coido que a xente hai que escoitala en foros formais, como en reunións, e tamén de xente informal, porque nesta concentración haberá moitas persoas que non teñen esta facilidade para poder xuntarse neste caso pois con membros do goberno municipal, non? Nos estaremos ali, reiteramos o noso apoio a toda a cidadanía e os comerciantes desta cidade que teñen esa sensación de inseguridade. Eu quería tranquilizar al señor Borja Rubio que a interlocución ca cidadanía en este aspecto individual e por colectivos é permanente, e mesmo esta semana vou ter unha xuntanza outra vez con Raigame e seguimos traballando nesa liña, así que as nosas portas están abertas e por suposto que aí estamos para escoitar e para atender. Manuel César, Borja Rubio, Marta Val, Xanduro, graciñas, boa Grazas semana. Grazas. Grazas. La fuerza del campo está en Comercial Beiras. Maquinaria agrícola de última